Ola, benvidas a Charlatana na Casa. Aquí seguimos, en zapatillas. E hoxe quería propoñervos un xogo. Moitas veces miña filla e máis eu xogamos a facer adiviñas, a inventalas. E hoxe quero compartir con vos unha destas adiviñas. Di así: canto máis pasa, menos queda. E por moito que corras, nunca te espera. Que será? Canto máis pasa, menos queda e por moito que corras nunca te espera. A ver se adiviñades, podedes escribir o que vos pensedes aí debaixo nos comentarios e mañán direi que é. A ver se alguén acerta. E se vos gustan, xa compartirei máis porque temos moitos e moitos acertixos destes, moitas adiviñas que inventamos. Un bico e seguide na casa que boa falta fai.